castaños semellantes os celtas nosos antigos, cantaba Pondal al Apolo de Zanove. No século XXI os nosos castiñeiros demandan novos proxectos. Por mor dun fungo esmorecen, e grazas ás investigacións de IFAS da Terra, novos fungos acubillan árbores fortes. A innovación é o objetivo principal da nosa empresa, porque ahora mismo producir en agricultura ecolóxica está moi pouco desenvolto, sobre todo en Galicia. A rendibilidade na agricultura ecolóxica pasa pola innovación, e a innovación pola biotecnoloxía, un objetivo. Paliar esa deficiencia de productividade en aporte de abonos que te farían máis productivo un cultivo convencional. O proceso de cultivo comeza aquí nunha estufa onde mantemos a temperatura máis ou menos a uns 28 grados centígrados. O que imos a facer é cultivalo en tres formas distintas e vamos a manter un lugar limpo onde vai a estar o fungo completamente aillado en condicións puras de higiene e de asepsia. Cando isto se atope en gran cantidade de masa en temperatura e a humedade adecuadas, pois entón producirá seta ou carpóforo, o que conhecemos como cogumelo. Unha vez que temos os fungos cultivados no laboratorio, temos que vir co inóculo fúngico, cas micorrizas, a inoculalos directamente nas raíces da árbore. Estas hifas, estes micelios, van a tender a asociarse, a entrar en simbiosis cunha árbore para completar o seu ciclo vital. Cando este micelio teña crecido, debaixo do castiñeiro se produzcan boletos. Un pequeno cogumelo para un gran proxecto, a loita a prol das castiñeiras. A única maneira de loitar por eles é que as novas plantacións se fagan con árbores híbridas, resistentes á tinta. Cun froito grande e cunha madeira de calidade. O que hai uns anos era unha idea ou gano xa é un feito. Como esta empresa de Pontevedra, nacida do proxecto de capital risco da Universidade de Santiago. Nova por idade, veterana en investigación.